Boas novas para a flota galega, xa que poderá capturar no que resta deste ano unhas 4.000 toneladas de pescada sur, sobre as preto de 5.000 que tiña asignadas inicialmente, o que significa un aumento de aproximadamente 84%. Este incremento baséase no acordo do regulamento dos TACs, aprobado polo Consello de Ministros de Pesca da Unión Europea. A decisión reverte a tendenza á baixa das capturas establecidas nos últimos 8 anos. O sector é unha boa noticia, non? Pois, a parte de que temos máis toneladas para pescar, que se pode pescar, pois é que se vexa o reconocimiento que nos viñamos todo o ano dicíndolle que había máis peixe do que les dicía, non? Por lo menos os científicos o BIO, pois agora renovouselle, estudiaron os estudios científicos que tiñamos, sí que fomos reconocidos que había moito máis pesca. Aínda que a medida é positiva dende o sector, sinalan que chega un pouco tarde, co ano prácticamente acabado, polo que confían en que se manteña de cara ao vindeiro ano. O que vai a mellorar, pois, é, bueno, que a partir de agora hasta finales de ano, que pouco nos queda, a verdade que sean benvidas sean, pero veñen un pouco tarde, non? Xa tuvemos problemas o que en artes menores, porque viñamos reclamando, este ano empezamos con 9.000 kilos por embarcación ao ano, viñamos xa todo o verán reclamando porque había barcos que non tiñan cuota, tuveron que ir para o bonito, tuveron que ir para o pulpo, para outras artes, agora sí, hai 15 días nos subiron a 12.000 kilos, que tamén era insuficiente, pero agora, claro, faltan 2 meses, venos o inverno encima, venos todo borrasca, non vamos a salir a mar, e 3 días xa non salimos, e para nós costa, pero bueno, iso non quepa dúda que os outros barcos pues, van a seguir pescando, non? O que si queremos e contamos que teñan en conta ahora no reparto de cuotas en diciembre, que isto non sea solamente para o 2022, que sea tamén para o 2023, porque esta cuota na vamos a consumir e estamos valorando que si en estes momentos que si hai merluza, non? Este incremento de cota beneficiará a unhas 1.200 embarcacións pesqueiras españolas con base en portos principalmente do Atlántico, do Cantábrico e do Golfo de Cádiz, e na súa maioría do arrastre, a volanta, o palangre de fondo e as artes menores. O que máis beneficia son os barcos de volanta, de pincho, de arrastre, que son os que máis cuotas teñen, non? Pero tamén as artes menores, que somos moitísimos, ainda que as marginales pois, andamos algún a palangrillo, algún barcos de algunhas zonas, o que é en todo o Cantábrico noroeste, tanto no País Vasco como en Asturias como en Galicia, pero temos moitísima flota de artes menores que andan ás vetas que si estaban escasos de pescar pescadilla, estabanse escapando yo ao peixe porque non tiñamos cuota e o que non estábamos pescando, non? Dende a Xunta valoraron tamén de xeito moi positivo o anuncio da Comisión Europea, que coincide coa advertencia que viña facendo dende hai anos a propia Consellería do Mar respecto á necesidade de revisar os datos aportados polos científicos, que non coincidían co stock real da pescaría da pescada. Bueno, pois evidentemente a valoración que temos que facer é moi positiva. Nos xa facía moitos anos que levábamos advertindo ya a Comisión Europea que debían de revisar o modelo matemático, posto que entendíamos que debía de haber un erro entre os datos que lle daban os científicos e as observacións que tiñamos dos nosos propios técnicos e o sector pesqueiro. Ahora agradecemos que por fin se recoñecera ese erro, agradecemos este incremento de posibilidades de pesca, esperamos que rapidamente se lle adxudiquen posibilidades de pesca á flota de artes menores, posto que estaba atravesando momentos moi complicados, non? Isto é unha mostra máis de que o sector pesqueiro é un sector responsable, de que fai ben as cousas e que fomos capaces de recuperar o stock da merluza no Cantábrico, dispois do esforzo que fixo todo o sector por acadar este hito.